Queda apretado el pantalón. ¡Hala! Sí, sí, quédase por aquí. Tócame a mí, no toques. Y ahora recibimos a Vale. Pedro Lorenzo. A paixón da moto. Hombre, mira que Hombre, mira. Participa no Campeonato Galego de Motos Clásicas, no Gran Premio de Velocidade de la Bañeza, no Circuito de la Bañeza, Agora entendo moitas e cousas. tamén en probas internacionales. A ver, Es que tú vas sempre como una moto, chaval. Claro. a moto que está fora é a túa, non? Si, as dúas. Non teñen un oco para máis publicidade. Debe irlle moi ben a cousa, Sí, señor, sí, señor. Ole, ole, Muy aí, bien, aí, Pedro. aí. E ahora, Veña, vai. Queda, que veña Bárbara Iglesias Gil. Pioneira e participante na Copa do Mundo de bobsleigh. Bobsleigh. Como é? Bobsleigh. como é, Bárbara? Bárbara, bobsleigh. Bosley. Como dixen eu. Bosley. Como Bosley, dicen- Bosley non era o de Los Ángeles de Charlie. No, eu prefiro Bob Esponja. Oye, Bueno, que eso, Bárbara, que eso Bárbara é Bob- un caso único. Non Sotomayor. En España, é a primeira que fixo Bosley en España, a que sí? Sí, sí. E polo que vin, Aí. bueno, eu imagino a unha Bárbara que vive en Siberia e que diga: pois eu, Bárbara, que son de Siberia, vou facer vólei playa. Imagino que non conseguiría. Como se consigue facer bosley? Casualidades de la vida. Empecé a hacer descenso en carrilanas y en categorías ligeras y se dio la ocasión de que buscaban un piloto femenino y bueno, llegué a cumplir los requisitos que pedían y pues, ¿por qué no? Sí. Y punto. E aí empezou todo. Joda. Unha rapaza de Soutomaior en Copas do Mundo, non? Que tes ahora por aí? De momento nada porque, bueno, las federaciones llegados a cierto nivel tiran de... No lo quería decir, pero bueno, en mi caso fue así, tiran... No, lo vamos a decir. Lo vamos a decir, Bárbara. A ver, nos clasificamos para el Mundial y pues no nos quieren llevar porque quieren llevar a colegas de la federación, entonces nos apartaron del proyecto. Pero bueno, no pasa nada. Qué feo. A todos. Bueno, Bárbara, pois ahora, con Bárbara e co resto de convidados, por favor. Xa pode marchar. No, non fai falta sentarse, que teñen que vir por aquí para unha foto. A foto con Dani todos. Benavides e co alcalde Agustín Reguera. O Sinto. Aí a foto o regatista. Oi, o das mulatas. Oiches, Vamos a poñernos por aquí. Vide para acá, que o auditorio é grande, Así. mira, mentras se coloca. Rosalía Aí, a ver. Palmas. Rosana Palmas, de los Palmas de toda la vida, de Sotomayor. Xa sei como se lle pode chamar en galego o deporte este do bobsleigh. Como? Carrilanation. Máis ou menos. Non? Por exemplo. Está. Bueno, pois un aplauso Un aplauso. para esta xente premiada
polo Concello. Gracias, Daniel Benavides, gracias, alcalde. Había un señor que tiña unha fábrica de cerámica que se chama Emilio Giraldes e tiña un irmán que sin duda era o mellor xogador de Galicia de baloncesto, Pichicho. E Pichicho meteu-nos no xogo, tiña unha cancha ali ao lado da fábrica de cerámica que ainda existe na actualidade. Entonces ali botábamos, íamos ás 2 da tarde, estábamos tarde da noite xogando, sin parar. E claro, a forza de tal, pois claro, saliu un grupo de personas de ali que empezaron a xogar incluso ben ao baloncesto, pero sempre da man de Pichicho. Pichicho era o que nos enseñaba cousas así de ardides, xogadas, posicionamientos, tiros e todo eso. E empecé como empezamos todos sempre, as primeiras veces de líneas, bueno, estudiar o reglamento, tiñamos sempre uns exámenes, había que pasalos todos, non? Pero, despois, botar-te ao ruedo, botar-te ao ruedo. Estábamos ali un día ali no bar de Félix, díxome, ois Pepe, por que non formamos aquí un equipo de fútbol que... Había que formar aquí un equipo de fútbol que a mí tamén me gustaba. Pois señor Garciano, pero ainda estamos xogando por aí nas aldeas, como vamos formar un equipo de fútbol? Bueno, me puña a pouco, depois seguir xogando e xa formando e tal. Pois un día falei con todos os compañeiros e díxelle iso. Mira, se o Garciano pedimos para formar un equipo de fútbol federado, vos que dicides? Home, facémoslo, veña, facemos, xudámoslos todos e tal, naquela éramos sobre 20 e tantos, facémoslo e tal. Pois bueno, pois vamos a falar con ela. Pero naquele tempo todo era amateur, todo era amateur. É máis, había que comprar as botas, había que comprar todo o atuendo, tiña que comprarlo un porque non había nada, non había club, non había nada, entonces todo tiña que poñelo un. Zapatillas, camiseta, o único que se traía de fora, vamos, por conta da organización, eran as camisetas que mandaban vir de Barcelona. O demais, todo poñía un. Calcetín, botas, balóns, todo iso había que ser todo por suscripción. En Ferreira de Pantón, un partido con Lalín, ganou Lalín, pois mira ti, a suerte, non? Era un partido de Copa, ademais. Entonces, había un delegado federativo, eu levara a maricarme comigo, estaba no coche, non quería saber de entrar para o fútbol para nada, non? Bueno, dixo o delegado, menos mal que se está jugando la final del Campeonato Mundial de Argentina, que non sei con quen era, me parece que era con Holanda, e la gente marchará para el partido. Bueno, hombre, viñeron do pueblo, porque chegou unha lá e dice, hai que ir a darlle unha mallada ao árbitro. Viñeron para o campo os que estaban mirando o partido. Pois tuven que vir de volta por Escairón coa Guardia Civil detrás, porque aquilo era... Pero era bonito, aquilo non era tan sofisticado que hoxe. Vamos a empezar, Vamos, veña, vamos. Tirase vos a buscar 3 e 3, 6, a Jaricha, aos 600. Colleu outra vez, tira, cambio de coche, ao BX, outro 600, que aquele xa non podía máis, xa estaba reventado. Colle ao BX, tira toda a vida. Aranza, outros 6, chega hasta o mellor, bascula. Cortellas, outros 6, hasta o mellor, bascula. Outros a collera. Tira Pepe, tira hacia o Viso con 12 no BX. Chega ao Viso, descarga, e tira para Ronela con 6, e buscar despois a Teixeira outros 6. Daquela había, iban unha cantidad enorme de xente aos partidos, moitísima xente. E cando facíamos un partido de baloncesto nocturno, que facíamos algunhas veces con verbena e tal, non solamente viña xente de Arcade, que eu recordo vir de Redondela un mogollón de xente, un mogollón. Entón, o recinto de tal, mentre se xogaba o partido, era para xogar o partido, pero en canto terminaba o partido, aquilo convertíase nunha pista de baile, porque era tanta xente que viña que bueno, a veces ten ido incluso a banda municipal de música de Arcada a dar conciertos ali, a tocar, gratuitamente, claro. Antes non había todos esos pueblos, había as Rías Baixas, que esas eran sumamente peligrosas, había partidos clasificados de alto riesgo,
un Umia Villalonga, porque además había xogadores temibles, de expulsar con moito cuidado. Sí, hombre, menos mal que a Guardia Civil era outra Guardia Civil. É que o fútbol antes consistía precisamente nas fuerzas vivas, Eu recordo ir de línea a Cangas, inda xa jugaba a Londres, ao lado do mar, en Masó. Perderon o partido, o delegado cabreouse e díxenos, esta miñades a char, damos a caseta. Pois tirou con ela. E nós, bueno, estamos... Hasta que a Guardia Civil cansouse de esperar, subiu arriba, pero que pasa? Pois que nos deixou encerrados. E non se preocupe, sacou un mosquetón, bum, e ala vai a porta abaixo. E pois chamou, oiga, onde está a llave? Eu que sei. Unha bofetada xa fui a buscala. Xogábamos no campo que tiña a cerámica de arcade pola parte de atrás, non ten na actualidade, como pista de tenis. E ali tiñamos os cestos que eran de madeira, non eran como os da hora, uns cestos de madeira, uns pautas e colgados, un tableiro, e uns aros. E, pois, xogábamos ali naquela pista. Aquela pista que tiñamos que, antes do partido, pois, nos levar moito traballeña, porque tiñamos que ir con barro e con pisón para deixar todo lixiño o campo antes de xogar. Fomos a primeira partida que nos tocou foi coa Casa Paco, co Manolo. Metirnos 16-0. Mi madre querida. Si ai, Jesús, Dios mío. En vez de comprar 16 churros, a comprar solo 6. A mí estaba cada un solo. E dicía, no, se non para a próxima máis. Como dicía, señor árbitro, para que se ben. Non dira máis goles que se echa ben. Dicía, bueno, como que era vos. Faltaban 5 ou 10 minutos. Fuera. A ver, vamos, e a correr a Trevilla. Que queredes? A ver os churros, me cago, a ver os churros. Os churros, con 16-0 os churros. No, non hai churros. Veña, Pepe, non te lees, me cago. Ahora tío, coño os churros, veña, vamos, veña, coño os casas aí, anda. E veña churros e veña casa. E señor árbitro, empeza a partida ahora que a máquina non vai caer un gol. Agora non, acabouse, agora non vai máis, non ten razón. Fora, vámonos. E, bueno, pois, ese quero dicirte que nós aquí, o noso equipo, algunha importancia na zona sur tuvo porque 3 xogadores nosos foron seleccionados. Pichicho, Daniela e Maseu. E fomos seleccionados para xogar contra os portugueses naqueles partidos que facían as federacións, porque claro, había a Federación Norte, que era a de Coruña, e a Federación Gallega de Zona Sur, que era a de Vigo. Nos, as etiquetas que nos dieron, os carnés de internacionales, eran da Zona Sur de Vigo. Federación Gallega, Zona Sur de Vigo. Non tiña nada que ver coa Federación Nacional, ni moito menos. Eran, que se dixera eu, regalos locales, que dixeran, reconocimientos locales. De que haya reconocido que me equivoquei, sí, pero pasou unha anécdota na isla de que para a xente fixen un mal arbitraje, pero había levado a maricarme fora a playa co rapaz, perdeuse o rapaz, entonces dixo a directiva, bueno, ele había que matalo, pero o rapaz hai que buscalo. Sí, entonces, pero aquilo era bonito, vir no barco co perdedor, dicíanche piropos, non era máis nada que piropos, non? Canto che pagaron, ¡Qué maravilla! ¡Qué maravilla! ¡Qué testemunhas! Esto había que repetirlo varias veces porque... Vaya elementos. Vaya historias, vaya historias. Coñezco un árbitro que tamén pasou yo mismo que a Orge. Viña no barco, efectivamente había piropos dos perdedores. E deixolle o meu colega, si chegades a ganar vos, non subimos nin ao barco. Bueno, vamos a facer agora, fixemos terapia de grupo, sí. E agora vamos a facer un exercicio de memoria, porque vamos a honrar a vida dos que eu considero sempre os imprescindibles, porque sin eles hoxe non estaríamos aquí, sin eles non habería clubes,
sin eles non habería deporte, sin eles non habería actividade. Moitos deles son os pioneiros, polo tanto, este exercicio de memoria tamén é unha homenaxe para as nosas lendas. E nós chegaremos aí, Terio, de verdad. E se non chegamos, canto nos rimos ata ese momento. É mellor que non cheguemos de momento, pero... Por certo, que o señor Castellano está preocupado. Xa está gañando Celta 3-2. Ala. Marcou Vas. 3-2. 3-3. Non digades esas cousas, Acaba de home. empatar. Iso non sei. Ai. Non disgusto para este señor. Xa non lle deixamos ver o partido. Acaba de empatar o Girona xa. Vexo vos moi atentos á gala, Estades moi atentos. Bueno, por favor, alcalde Agustín Reguera, que nos acompañe neste escenario outra vez. Isto é un sube-baixa constante, alcalde. Vamos a empezar lembrando na memoria o Club Deportivo Soutomaior. Hai dous fundadores deste clube que están vivos, que son Antonio Cernadas e Conrado Lusquiños, que non nos poden acompañar, si nos acompaña o fillo de Conrado, José Manuel Lusquiños, que recibe Veña. esta distinción por parte do Concello. E o presidente actual do Club Soutomaior, por favor, o escenario. Lusquiños Júnior e o actual presidente. Este home só vin antes, Este está subido aquí. Sí, este de caza. Este caza, mira que ben caza, Caza o bulto, era o de caza o bulto. Caza. Sí. E o presidente, non é por nada, o presidente do Soutomaior, xírate un momentiño, presidente do Soutomaior podía ser perfectamente o presidente do Besiktas ou do Fenerbahce, Parece un dirixente turco, total. Temos a foto. Veña, seguimos, ahora Bueno, que suba. quedarnos por aquí, quedarnos por aquí. Quedarves aí. Sí, quedamos por aquí. Outra lenda, que veña ao Club Deportivo Arcade, a lenda, Manuel Castellano Puente, exxogador del Arcade nos anos 30, 40, 50, aficionado permanente do club aos 93 anos. Pasa para acá. Manuel Castellano. Aí o tedes. 93. Que tal, don Manuel? Ben. Vamos ben, non? Me topo ben. Sí, no, sí, me dixeron que ten 93, pero a min me parece que ten 92, E 99. 99? Alguén do club? 99. O presi do club, non? Perdón. Ah, 89. Espera que nos falta Bueno, xente, Terio. 89. Que suba alguén o presidente do clube. 2 meses para 90. E seguindo Sube, todos os sube, domingos a ver o sube. equipo. Sí, sempre. Presidente do Arcade, por favor, que se veña. Pois este premio para vostede. E está Miguel é presidente do Arcade. Miguel, que ten bastante peor aspecto que o señor Castellano. A ver. Pregunta típica de concurso. Veña, va. Entre o presidente e o señor Castellano, quen dos dous fai deporte? Presidente. Pasa que o presidente é un home moi atareado socialmente, entón, pois, oye, ten que... Verdad? Señor Castellano, unha preguntiña, pero de fútbol, técnica. Como se tocaba mellor a pelota? Nos anos 30, 40 ou agora? Técnica. Como se tocaba? Quen lle pegaba mellor a pelota, os de antes ou os de agora? Eu pegaba ben. El pegaba ben... Era zurdo. Zurdo. Lateral izquierdo. Lateral esquerdo. Xa, claro, no, un nace lateral esquerdo. Eso creo 50 anos, Sí? no campeonato de empresa na Pontesa. Iso me está dando moito ánimo a min, Si xogou vostede os 50 anos, me estou... E agora ainda ando Sí. se se pon algún polo lado, ainda ao toreo, Ole aí, ole! O dono da banda. Bueno, e ahora, protagonista do vídeo que puxemos antes, Cesario Orge. Árbitro. Hoxe